Aquí estamos de novo unha vez máis na revista Fin de Semana, edición domingo. A ver, quen non cantou algunha vez iso de Bailaches Carolina? Bueno, é quizáis unha das cancións populares máis coñecidas, pois agora o grupo galego Crema de Gaita, cunha fórmula que mestura os ritmos latinos co folk máis tradicional, acaba de darlle unha volta á saia da Carolina no seu primeiro disco tan galego. Por o novo disco. Tan Galego é o primeiro disco de Crema de Gaita, que somos un grupo de Vigo, un grupo folk de Vigo. Tan Galego é unha mistura con a nosa música, a música da nosa terra, música folk, con música latina que tamén consideramos como nosa. O noso grupo creo que non ten moito que ver coa perspectiva que sempre se ten da gaita, porque está máis vinculada, moitas veces temos a imaxen do folclore habitual e tal, e a gaita non deixa de ser un instrumento máis, non? Entón, tanto podes utilizalo coas fórmulas da música tradicional, como outras veces non, achegándose máis a outros xéneros, outro tipo de músicas que non se suelen tocar con gaita, e polo tipo de interpretación tamén, que pode ser moi diferente. En Tan Galego podemos escoitar varios tipos distintos de músicas, ¿no? O sea, temos tango con gaita, que é o que lle dá nome o disco, o Tan Galego. Temos unha versión moi curiosa en bossa nova da saia da Carolina, que é o noso lagarto pintado. Temos un par de boleros con gaita. Temos colaboradores un pouco de diferentes ámbitos, igual que na nosa música, que temos cousas máis achegadas ao tradicional, a outras cousas que non están nese contexto. Temos tanto xente dese mundillo tradicional que che decía, como Danzadores do Pandeiro, un grupo magnífico de pandereteiras, como Sarabal, que xa é un referente dentro das bandas de gaitas, onde saíron moitísima xente, como Carlos Núñez, Anxo Pintos, Budiño. E despois temos outro tipo de colaboracións máis achegadas a outros estilos, como é o jazz, como é a música clásica. Que somos bastante innovadores comparados con o resto do grupo da música folk que hai agora mesmo, non? Sobre todo por eso, por esas misturas, por tratar a nosa música dunha maneira diferente e a música da fora pois como máis nosa, non? Invitaría a xente a que escoite esta proposta, porque ten ese toque especial de fusión, e a fusión é un tema recurrente, e ás veces, bueno, fica como mera anécdota, non? Pero penso que neste caso é unha fusión real. Pues nada, mestura de varios ritmos distintos que dan lugar pues a isto que acabamos de ver.